Bueno, topámonos con Kiko, mestre do Colexio Padín Truiteiro. Alejandro, non sei se ao teu cargo. Eu son un directivo da comunidade de Monteradevesa. Moi ben. Pois bueno, aquí temos un ano máis aos alumnos do Colexio de Padín Truiteiro no medio ambiente, plantando as árbores, Kiko. Bueno, é unha actividade que mantemos dende o ano 2006, da vaga de lumes do 2006, e dende o equipo de normalización lingüística decidimos pois que era interesante pois nosos nenos pois educalos a través deste tipo de actividades no medio ambiente, de que respetaran o seu entorno. E a verdade é que é unha actividade que a eles lle gusta moito, que veñen con moito prazer, sabes? E pa min é unha satisfacción imensa ver que ano tras ano pois as xeracións que van vindo pois van mantendo a historia con moita ilusión e agardemos que levemos pois moitos anos máis e que outra xente vaya continuando isto. Hombre, claro, isto que non se deixe, porque é unha iniciativa fantástica. Claro, e é unha iniciativa que a verdade que tivemos o apoio xa dende o ano 2006, primeiro na Xunta, despois pois xa nos acercamos máis ao Concello, por último, con asociacións de montes, estuveramos coa de Lourido, coa da de Besa, e con todas as asociacións que queiran, ora po anos da Arcaia de Arriba tamén queren contar con nós, e tamén pois é un prazer imenso. O que che dá mágoa é ver todo isto que vas facendo e que xa vai estropeando ano tras ano, que haxa xente tan desalmada que non entenda que sin medio ambiente pois non somos ninguén. Está claro que sí, que non sabe mellor que Alejandro. Da gusto que estes rapaces colaboren tamén nos montes, e sobre todo coas comunidades de montes tamén. Sí, non sei, unha iniciativa que, bueno, por parte do cole nos propuxeron. Eu encantaba da vida, porque é un tema que me encanta sobre todo ver os rapaces como ven nacer esas árboles que les puxeron, e despois o día de mañán poder vir hasta aquí e, bueno, pois isto tamén o planteo. E, bueno, a nosa comunidade de Monteradevesa intentamos sempre que poidamos poñerlle a disposición deles un cacho de terreno para poñer árboles. Neste caso sempre intento poñer árboles autóctonas, árboles de aquí, pereiras, urracas, maceiras, do país, pereiras bajín, nogais. Intento sempre poñer algo do país, porque da fora xa temos bastante. Hombre, claro, como ben decía Kiko, a mágoa foi o lume este ano pues sí, atrás, esto, pero este ano deu duro aquí en Soto. Sí, a verdade que sí, que isto xa o tiñamos todo replanteado de hai 4 anos, polo menos. Xa se vían almaceiras, bueno, de feito xa tuvemos fruto este ano nelas, e foi unha mágoa que aún, non sei, eu non sei como chamarlle, porque realmente creo que non teñe nombre, ou creo que nunca superon o que é poñer un árbole e saber velo vivir. Eu creo que ao contrario, hai xente que gusta ver morrer. E a nos, a min, a Kiko, aos rapaces estes, eu creo que nos vai gustar máis ver vivir. Hombre, claro que sí, Kiko. Aparte do que os rapaces fan estas salidas, como ben dices, que xa levan anos, no colexo tamén se inculca, imagínome, que o respeto este, non? Claro, de feito, xa che comentei que a historia está nun proxecto que se chama Os Nosos Bosques, donde hai pois 12 paneis fermosísimos que fixen con Demetrio Jorge Boullosa, a verdade que foron un traballo dun ano, e que a verdade que é unha mágoa que non se aproveite ese traballo pois para que salga fora do cole, non? Para expoñer incluso para a xente. Porque o que ben di Alejandro é certo, é que hai xente que parece que non lle ten amor a nada, e hai quen pasamos pois polo mundo desexando facer ben para todo o mundo, non? Apartándonos do xeito de pensar de cada quen pensa como queira, pero hai cousas que están por encima do xeito de pensar e do xeito de artillar e do que ti pensas que é unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, todo. E nós o que queremos é que o Gallá siga moitos anos, é que a asociación pois da Devesa siga mantendo este tipo de actividades, e que para un futuro pois que se poida abrir máis a sociedade, que interveña máis xente do noso pobo e das nosas parroquias, porque isto é o futuro, Sin ecoloxía eu penso que non hai futuro. Home, claro, Alejandro, como ben di Kiko, por suposto que teñe que intervir máis xente, pero como están os montes? Que o que lle, ese plus que lle falta mellor aos nosos montes hoxe en día? Por suposto, o lume é algo importante, algo que nos estraga,
pero tamén imagino me que habrá outras cousas máis, como vir o monte deixar calquer cousa tirada, non cuidalo en condicións. Que é o que nos falta para ter un monte en condicións? Que nos falta para ter un monte en condicións? Está claro, eu penso que sobre todo a concienciación do humano, porque ao final falamos dos animais, falamos das invasións dos xabalís, e resulta que os peores, sendo persoas ou sendo racionables, somos nós sempre. Eu a veces, mire, eu ainda agora chegaba aquí, vi dúas botellas de plástico e tiradas arriba, que foron tiradas de onte seguramente, porque paseo por aí non estaba. E digo eu, pero que lle costará a algunha xente cuidar o que temos? Si que nos vai dar a vida, van ser os árboles, os insectos, as abellas, que nos costará cuidaros? Pois parece que nos costa moito. Por isto digo que a veces, eu non sei, penso que a xente non é consciente do que ten diante, deben pensar que o leite sale dun cartón, deben pensar que a mazán sale da caixa de fruta que trae Moncho ou quen sexa, non é así. É dicir, isto é o futuro, como decía Kiko, o noso futuro é isto. Claro. E eu, mentres poida estar aí na dirección da Comunidade de Montar de Besta, neste caso, sempre apoiarei que os rapaces teñan 1500 metros para plantar árboles. Eso teño moi claro, que van a ter todos os anos. Pois bueno, pois nada, de agradecervos tanto a Kiko como a Alejandro, sobre todo parabéns polo vosso traballo, polo ben feito que está, e imos intentar seguir que ano tras ano vexamos vir para arriba os árbores, non que se queime. Moitas gracias.